5 meses despois da posta en funcionamento do aparcadoiro cuberto na rúa Xuiz Falcone, a Marea Cidadá de Noia denuncia a súa infrautilización. Co actual ritmo de ingresos e sen ter en conta os gastos derivados dos suministros e do mantemento, o Concello tardaría en amortizar a inversión ao redor de 70 anos. O Partido Popular o que pretendía é que o investimento se amortizase botando cálculos sin ter en conta nin suministros, nin outro tipo de actividades de reformas que poida ter o aparcadoiro, porque ao cabo dos anos a 2.400 euros que ingresa o Concello mensualmente por esta infraestructura, estaríamos falando de 70 anos. Vamos a amortizar a 70 anos unha infraestructura, é dicir, os argumentos non teñen peso nin teñen validez ninguna, é dicir, non quererán amortizar unha inversión de 2 millóns de euros ingresando 2.400 euros mensuales. Os representantes da Marea propoñen a apertura do parking para o estacionamento limitado, ben de balde ou a través do pago das taxas de aparcamento correspondentes. A nosa proposta que facemos é un estacionamento limitado e damos as dúas posibilidades, aínda que nós preferimos que sexa gratuito porque o investimento xa se pagou con cargo ás arcas municipais. Entón, decímolle, ou facedes estacionamento limitado gratuito, como hai en moitos concellos non da contorna, pero sí de Galicia, como pode ser Carballo, ou o facemos estacionamento limitado para cubrir costes. É dicir, se temos unha máquina ali, se temos luz, vamos a intentar cubrir costes co que a xente poida abonar polas taxas de aparcamento. Damos as dúas opcións para que o parque non sexa deficitario, pero tampouco sexa un gasto. A moción foi presentada esta mañá no Rexistro Municipal, acompañada por 1.200 sinaturas recollidas entre os comerciantes e residentes na vila. Será debatida no pleno do próximo luns.